García nació hace años en Santiago de Compostela, Galicia. Es licenciada en cosas de letras y libros. Vivió entre Santiago, Manchester, UK y Lovania, Bélgica, hasta que vino a parar en Boulder, Colorado. Sus intereses no solo son cosas de mujeres, le gusta mirar la literatura a través de las gafas violetas. Bueno, voy a dividir esto en 3 partes y para curarme en salud, dado que estuve muy nerviosa la vez pasada, voy a empezar con una copla que cantan las cantareiras gallegas de música tradicional. Después voy a leer un texto muy viejo y una poesía muy nueva. Bueno. E axudaime, dademe unha axudiña, que eu non me podo axudar desta miña gargantiña. El texto. A ciencia da conciencia. Ela quere escribir algo bonito, quere facer maxia coas palabras, quere ser capaz de enmeigar as letras e facer que elas che saiban a raiva, a tona con chocolate, a media verdade, a éxtase, a xenebra con ananás. Ela quere novelar e non sabe como facelo. Non sabe como describir tan ben eses momentos nos que o personaxe colle o vaso de viño e bebe un grolo e mentres ten o chopo na boca e o desgusta e xoga con el, quencio, co calor do padal e da lingua e vai camilando ausente mirando as etiquetas das botellas donde el. Será algo así, non? Digo eu. Eu non son novelista, eu quixera selo. Pero é tremendamente complicado para min. Eu ás veces penso que puidera selo, porque ás veces teño sensacións ou teño convencementos propios dunha bonita historia. Pero eu creo que para ser novelista fan falla moitos sacos de paciencia, moitos, e de tempo. E eu non teño tempo para nada, o meu tempo é un misterio. Digo eu que o meu tempo a ser un misterio, a igual que o tempo das demais. Pero ela sí que quere ser novelista, dicíamos, pero que non sabe como. Ela quere que a lectora sinta o mesmo que o personaxe, como se lle metese na caluga, ou como se o personaxe tivese unha cámara de vídeo atada no medio da testa con cinta americana e ela fose quen de narrar todo o que vise esa cámara. Pero faiselle difícil, porque ela pérdese nas intencións, ela perde poesía como o coche perde aceite, ela bota por fora activismo político como a pota o leite fervido, a ela sobranlle manías, como o azucre a rosca de reis. Eche así, ela quer novelar, e só consegue poesía en prosa, manifestos ou ensaios raquíticos de manía catola. Pero ela é teimuda, ela quere ser novelista e pensa nas cousas que fan as novelistas. Entón anda sempre cun caderniño metido no bolso. Non vai a ser que caia unha choiva de ideas e non teña paraugas onde recollelas. Ela apunta o que ten vagar de apuntar, pero moitas veces ocórrenselle cousas no medio dun café cunha compañeira, no medio da cea, na ducha ou antes de dormir, porque hai uns minutos de explosión creativa que preceden á inconsciencia do sono. E claro, dalle tremenda preguiza erguerse, ou sair da ducha, ou interromper a conversa, e tomar o caderno, poñerse a escribir frenéticamente para que non se lle esqueza nada, de nada do que estivo a pensar. E ela cree claro que non é cuestión. E dese xeito perde unha alta porcentaxe de boas ideas para as súas novelas. Ela vive así, alimentándose da esperanza de que algún día un lápis máxico como o de Tomé, vido do máis alá, abra o seu caderniño e que ela, co poder da súa mente, sexa capaz de poñelo a bailar enriba das folliñas brancas de puntas roídas e xa porcas. Que o lápis se mova como unha bailarina ao ritmo da danza das letras, compoñendo coa súa punta fugaz a máis fermosa das caligrafías. E despreguizándose, como a dun letargo de milenios, unha obra nunca acabada, lanzaralle un bico no aire. Bien, y el poema tiene un título en español, Galicia es una mierda. Bien, doe e hai que andar a fuchicar nel, meter a man na gorxa e arrancar os anacos do peito, mandalos fora para poñelos ao aire que sequen ao sol. E a muller que me di que non tome café. O problema do país ten ollos, e ten nariz, e ten lingua. O pobre paisiño non ve, non ule, o paisiño non fala. O galo de madeira come carne, e os porcos e as vacas se espertan ás 6 da tarde. Ata que escampe, eu non vou entrar na casa. Eufemia ten as fillas lendo na cociña. Teresa aínda conserva os ganchillos. A fogueira levoulle os desexos ao aire, das cartas que aínda non che escribín.
Festas de olas que levan os surfistas, vellas que deixan cacahuetes aos esquíos, amigas que se tocan os peitos á luz do día, medo ás letras das palabras, P-O-L-I-T-I-C-A, política, V-I-N-G-O, viño, C-I-S-T-I-T, cistite, T-V-R-C-U-L-O, tubérculo, C-O-C-H-E, coche, P-O-S-I-T-I-V-O, positivo, E-S-C-O-L-A, escola, porque hai tantos medos como a paraugas. Hai quen vai e non volve, quen nunca vai de todo, quen volve a medias. O neno do bandullo hinchado, o home das lentes partidas, a condutora de autobús con trenzas, a cabeza de Anabel que non para, pola súa culpa, porque el falalle de Su e Su supónse que xogaba o brilé e nunca se mancaba. A bichería que non ten plan e corre dun lado para outro bailando Baby Don't Leave Me. Falemos de sexo, matrimonio, amor, rebeldía, non falemos de nada e veña fagamos. 1000 homes corren polo campo, como a soldadiños do espacio, coa pelota que non bota nin rola, e a banda, que é o mellor, toca e ninguén move a cabeza, toca soa mentras elas moven os pompóns. O sono que ven co jazz, os ollos hinchados do avión, das rastas que son lianas do intenso, a sombra que toca o banjo, os meus soños baten palmas, son unha branca espiritual. Carme dentro do cemento, agardando polo tempo das chaquetas de pana. Gracias.